Moi boa noite, benvidos un día máis ao Preguntoiro. Hoxe recibimos o voceiro municipal do PSOE, a Paco Reyes. Paco, grazas por aceptar, como sempre, o convite que lle fai Correo Televisión. Boa noite, moitas grazas a vos, como sempre. Bueno, a xornada marcada de hoxe polo primeiro encontro institucional entre o presidente da Xunta e o alcalde de Santiago, Alberto Núñez Feijóo e Martiño Noriega, que ata o momento non demostraron ter demasiado feeling. Bueno, o que salientaría fundamentalmente é precisamente esa verba de encontro, non? Eu penso que Santiago de Compostela e concretamente a Corporación de Compostela o que non se pode permitir é o desencontro cas institucións. Por lo tanto, unha das exixencias que eu penso que ten a Corporación de Santiago, o Goberno de Santiago e o Alcalde de Santiago estea constituída por os grupos políticos que sexan é precisamente a de promover o consenso institucional, do mesmo xeito que o que hai que exixirlle ao resto das institucións e respeto cara á corporación, ao goberno e ao alcalde de Compostela. Por lo tanto, o que sí é certo é que levamos tempo con toda unha serie de temas en riba da mesa, que particularmente o que pasou foi que estivemos con 4 anos perdidos co goberno do Partido Popular, que fixo un absoluto seguidismo do que plantexaba o Partido Popular na Xunta de Galicia e tamén no goberno do Estado co presidente Rajoy, e, polo tanto, eu penso que temos que recuperar eses 4 anos. Non? Temos unha chea de temas que teñen que estar en riba da mesa e que temos que desbloquear canto antes. Falaba eu de falta de feeling, no que puidemos ver nestas primeiras semanas, algún desencontro. Vostede responsabiliza a algún máis que a outro, máis a Feijóo, máis a Noriega, responsabilidade dos dous? Mira, a mí neste caso o que máis me importa son os temas de Santiago de Compostela que temos que levar adiante, que levamos 4 anos perdidos e non podemos perder 4 anos máis. É dicir, a responsabilidade dos uns e dos outros é precisamente achegar ese consenso e, polo tanto, desbloquear temas. Estou a falar de intermodal. Levamos dende o 2009 esperando a construción e o traslado de estación de autobuses caro que ten que ser a estación de referencia da AVE de Galicia. Non sabemos nada diso. Estamos dende o 2010 totalmente esquecido o plan director do complexo hospitalario universitario de Santiago, está esquecido o centro de saúde de Conxo, está esquecida a solución que se lle ten que dar claramente ao Parque Comarcal de Bombeiros, van desmantelar 2 centrais de chamadas importantes en Santiago que levan 2 décadas traballando e que ademais dan postos de traballo a preto de 400 familias en Santiago de Compostela. Estou a facer referencia ao 061 e a central de emerxencias. Por lo tanto, estes son os temas que importan, isto é o que hai que resolver e, polo tanto, o que un ten que asumir é que unha cousa é, obviamente, a política partidaria que cumpre a todos os partidos políticos, pero outra cousa é a política institucional que ten que estar por diante de todo para os uns e para os outros. En todo caso, a política fan as persoas e ás veces a relación persoal tamén influe nestas cousas, por incrível que nos pareza, non? Entón, non sei se cree que neste caso pode haber algún tipo de falta de entendemento entre eles que poida ir en prexuízo da cidade. Eu insisto que a min preocúpame moi pouco as relacións persoais ou as simpatías ou as antipatías que poden existir. O que hai que facer é superar todo iso e chegar a ese consenso institucional que é marca da casa. Santiago de Compostela, polo menos dende as primeiras eleccións democráticas aos concellos, precisamente se ten manifestado e ten crecido e se ten desenvolto como cidade baseada precisamente nese consenso institucional que é o que temos neste momento que recuperar. Digo mesmo, a actitude dos gobernos do Partido Popular estes 4 anos anteriores facendo seguidismo da Xunta e do Goberno Central tampouco era precisamente consenso institucional, é o que temos que volver. Bueno, a defensa que Fraga facía de Santiago pois sempre foi exemplar, non sei se vostede ve unha atitude distinta no actual presidente da Xunta respecto da capital de Galicia. Bueno, o certo é que a mí sempre me sorprendeu unha cousa, non? Por exemplo, o actual presidente da Xunta de Galicia, unha persona moi vencellada a Santiago de Compostela ao longo de moitísimos anos, estou a pensar non somente na súa etapa académica, nos seus primeiros anos como interino primeiro, despois como funcionario da Xunta de Galicia, os diferentes cargos que tuvo nos gobernos autonómicos presididos por Fraga Iribarne, pero o certo é que, despois de tantos anos, e agora como presidente da Xunta de Galicia, pois nunca deu o paso de empadronarse en Santiago de Compostela. Nunca amosou esa querencia especial pola nosa cidade, que eu entendo que é necesaria, e que, polo tanto, eu mesmo diría que é un paso previo a calqueira elemento de financiamento da capitalidade. É difícil tratar a Santiago de Compostela como se merece se non a queres
como se merece, non? Vostede cree que demostraría que a quere empadronándose na cidade? Pois sería un xesto que, dende logo, pois xa leva anos suficientes como para poder dar ese paso. Iso podería valer para o alcalde da cidade, que tampouco está empadronado, que saibamos, o que eu saiba. Pois eu descoñezo neste caso cal é a situación do empadronamento de quen é alcalde de Santiago, pero efectivamente eu penso que tamén é unha mostra de afecto cara á cidade en calquera caso empadronarse, e moito máis no caso de aqueles que ocupan unos postos de representación e de responsabilidade, como pode ser claramente o presidente da Xunta de Galicia, que ten a súa ubicación aquí na capital de Galicia, como do alcalde de Santiago. Permítame a maldade, haberá xente que estea na casa pensando en empadronarse, sí, pero non nos pisos patera, lembrando as primarias do PSOE, que se lle ven a unha cabeza a ocorrencia. Non, pero unha cousa é estar empadronado, como sabe vostede, xa o comentamos no seu momento, dicir, cando un entra a militar nunha determinada agrupación do Partido Socialista, pode facelo por dúas causas. Ben sexa porque a súa vivenda, o seu empadronamento, non tanto o empadronamento, sino na vivenda habitual, sexa nesa vila, nese pobo ou nesa cidade, ou ben porque o seu posto de traballo está nesa vila, nese pobo ou nesa cidade. Por lo tanto, o que sí que aconteceu no noso caso foi moita xente que traballa na nosa cidade, que traballa ben na Xunta de Galicia, ben no hospital, ben na universidade, ben nos centros de saúde, pero que, en embargantes, non está vivindo, non ten o domicilio habitual na nosa cidade, se ben sí que traballa, o posto de traballo o ten na nosa cidade. Por lo tanto, calquera das dúas circunstancias permitía a súa afiliación. Que pasa? Que moitos deles non querían recibir o que era a información dun partido político no seu posto de traballo. Por lo tanto, pois aproveitaron casas de familiares, casas de outros compañeros militantes, casas de familiares que tiñan aquí para recibir a súa información. Bueno, o titular, sí, bueno, o tema do piso patera, evidentemente, daba un bo titular. Sí que un nome así como moi periodístico, pero dende logo non correspondía á realidade do que estaba acontecendo. Bueno, feita a aclaración, o pasado está, volvemos ao presente, non? Os temas dos que teñen que falar necesariamente presidente da Xunta e alcalde da cidade, un deles a partida que Santiago precisa como capital de Galicia, non? Para cubrir os gastos que lle supón esa condición. O PSDG ten claro que esa partida teria que estar moi por riba do que está estipulada neste momento, non? Falan vostedes, en base a un estudo da Universidade de Santiago, de que teria que superar os 6 millóns de euros. Estamos por debaixo dos 3, moi por debaixo dos 3 millóns. Son 6 millóns de euros do 2010. Esa é a realidade, non? O certo é que o momento con máis achegas por parte da Xunta de Galicia foi durante o goberno progresista presidido por Emilio Pérez Touriño, que chegamos aos 3 millóns de euros, agora estamos moi por debaixo desa cantidade, pero o certo é que faría falta máis de 6 millóns de euros. É un estudo da Universidade de Santiago de Compostela, serio, por demais está publicado en unha revista científica, polo tanto ten toda a validez dun estudo ben feito e con metodoloxía, e polo tanto ese ten que ser o punto de partida. Nos entendemos que sí que ten que haber unha partida orzamentaria nos orzamentos da Xunta de Galicia que non se poda detraer, pero sempre ten que ser a partir dese mínimo deses 6 millóns, que agora sería máis, porque pasaron 5 anos despois do estudo, e dende logo con uns criterios obxectivos para ir actualizando a alza, obviamente, esa cuantía, para que poida Santiago de Compostela pois cumprir cas súas obrigas e cas súa responsabilidade de capital de Galicia, e que o poda facer dunha maneira digna. Parecelle insuficiente, por tanto, o posicionamento do Partido Popular, non? Pedindo que sexa partida fixa. Bueno, que cando o Partido Popular fala de partida fixa, a mí no que me lembra é a posibilidade dunha certa trampa, non? Unha partida fixa que non se actualice co paso do tempo, pois o que pasa é que cada vez en realidade tes menos achegas, non? Unha partida fixa cando tiveron moito tempo durante todos estes anos, e o único que fixeron foi rebaixar a cuantía que percibía Santiago de Compostela, reducíndoa co paso do tempo, perdón, pois a verdade é que cando o Partido Popular fala de cuantías fixas para a capital de Galicia nos orzamentos da Xunta, pois a verdade é que un comeza a preocuparse. Outro asunto clave, a intermodal, do que estamos falando moito últimamente, vostedes defenden que se retome o proxecto de Herreros, o gañador do concurso de ideas. O alcalde di que defende a filosofía dese proxecto, o PP vai por outro lado.
pide que se fagan as obras que están xa orzamentadas, bueno, pues xa veremos que se fai despois. Teme que finalmente ese proxecto quede nun caixón? Sí, estamos moi preocupados nese sentido. O Partido Popular claramente apostou por boicotear o proxecto de estación intermodal de referencia do AVE en Galicia que sexa Santiago de Compostela. Eso é evidente, durante 4 anos, cas ideas máis peregrinas, dende as ideas de Conde Roa de que non facía falta unha estación intermodal sen un apeadeiro en Lavacolla, dende as declaracións do segundo alcalde nestes últimos 4 anos, Ángel Currás, dicindo que Santiago de Compostela non precisaba unha estación ambiciosa, ata a solución que deu Agustín Hernández, que en realidad é a ampliación do vestíbulo, e a solución dunhas cuestións puntuais que solamente lle importan, como é lóxico, a DIF e a Renfe para resolver o problema viario, non? Polo tanto, o que nós non estamos dispostos é a renunciar a unha necesidade. Nestes momentos, calqueira persoa que se achegue á estación do ferrocarril de Santiago ve que está totalmente colapsada. É dicir, nestes momentos, Santiago de Compostela, con moita diferencia, a estación de ferrocarril que máis pasaxeiros ten, está xa totalmente sobresaturada e, polo tanto, necesitamos unha estación intermodal á altura da capital de Galicia, polo tanto, unha estación intermodal central do AVE á altura de Galicia. É unha necesidade. Nos apostamos por un proxecto que foi recoñecido como mellor nun concurso, ademais, por unha serie de técnicos, por certo, que non se é concelleiro de urbanismo, bueno, de espazos públicos, no actual goberno de Santiago de Compostela, era un dos membros un vocal dese tribunal que evaluou os proxectos, naquele entón como decano, non? Que era do Colexio de Arquitectos de Galicia, e polo tanto nos apostamos por esa solución. Que o que está a acontecer, o que eu entendo, non, das palabras manifestadas polo actual alcalde da cidade, pois que eles danse de conta de que é probable que se leva adiante o proxecto que presentou, que non é tal proxecto, simplemente existe a ampliación do vestíbulo que presentou o Partido Popular, é moi probable que se faga moi difícil poder chegar ao proxecto de Herreros, non? Por lo tanto, eu que entendo que o que hai que facer é conxuntamente a cidade, por eso nos o que lle pedimos ao alcalde foi a convocatoria do Consello Económico e Social para que sexa Non cidade, non tivemos resposta resposta todavía, bueno, co Partido Popular esperamos 4 anos e nunca o convocaron, entre outras cosas porque efectivamente os axentes económicos e sociais están presentes nese órgano de participación, ademais dos sindicatos tamén como axentes sociais e ademais dos representantes da cidadanía que teñen representación na corporación, no pleno deste Concello. Polo tanto, o que entendemos é que ten que ser a cidade no seu conxunto a que asuma cal é a postura e cal é a demanda e, polo tanto, facer forza conxuntamente, quen ten que vehiculizar, obviamente, esas demandas ten que ser o alcalde da cidade, pero a cidade ten que estar claramente defendendo un proxecto de estación intermodal para Santiago de Compostela. E vostede cree que vai ter o PSDG o respaldo nesa reunión do Consello Económico e Social, neses axentes que conforman o Consello a este proxecto de Herreros? Ou quizáis os tempos son outros e hai que adaptarse á nova situación e ceder, porque que sexa un proxecto ambicioso? Imos por parte. Bueno, ambicioso, como todo o mundo sabe, o proxecto máis barato de todas as estacións de AVE proxectadas para Galicia. A máis barata con moita diferencia. Mire, 128 millóns de euros orzamentados para a estación do AVE de Vigo, 38 millóns de euros é o que custaría a estación intermodal de Santiago de Compostela. Por cartos non serían. Non é un problema de diñeiro. O gran problema é que o Partido Popular nunca explicou por que boicoteaba o proxecto de Herreros. Nunca deu nin unha soa razón. Dende logo, económica non é, porque por cartos, como di vostede, non é, pero nunca explicou por qué. A única explicación é que quixeron boicotear que Santiago de Compostela tivera a estación de referencia do AVE de Galicia. Non hai outra explicación. E sabe se o Goberno local ten intención de convocar o Consello Económico e Social como lle piden vostedes? Bueno, eu espero que sí. Primeiro porque é precisamente o gran instrumento de participación desta cidade, onde están todos os axentes económicos e sociais, incluindo, obviamente, os representantes dos diferentes grupos políticos, que probablemente sea o motivo polo que o Partido Popular nunca quiso convocar o Consello Económico e Social, porque tiña representación dos diferentes partidos políticos, polo tanto, das diferentes sensibilidades que recibiron votos nas eleccións locais. Eu estou convencido de que o actual goberno, que ademais apostou claramente na campaña electoral por darlle un pulo á participación, vai convocar un instrumento que é esencial nesta cidade e que ademais é de onde ten que sair exactamente a posición de forza da cidade no seu conxunto para defender o que é noso, que é o que de Galicia, a estación intermodal central do AVE para Santiago de Compostela. Bueno, máis asuntos, vimos de celebrar a Semana Grande das Festas, Fogos do Apóstolo, a ofrenda do día 25,
a marcha tamén do 25 do Día da Patria, non? Tamén emblemática dese día. Estivo a cidade, estiveron particularmente os seus representantes políticos á altura das circunstancias? Bueno, ainda estamos en festas. A verdade é que todavía estamos disfrutando as festas. O gordo xa pasou, non? Eso primeiro que hai que decir. Non, todavía queda precisamente o peche, polo tanto, invitar a toda a xente que veña tamén a ese peche, que disfrute o que queda desta semana de festas, que paga a pena, non? Vir a Santiago e disfrutalas, non? Bueno, o que aconteceu foron un conxunto de actos que, en definitiva, pois se mantivo o que foi a tradición, en principio deses actos, uns actos ademais moi importantes, probablemente menos pensados para os veciños e veciñas de Santiago de Compostela, moito máis pensados para a proxección da cidade no exterior, tanto para o resto de España como para o estranxeiro, non? Que o que aconteceu? Pois aconteceu que o alcalde neste caso pois xa manifestou no seu momento algo que estaba, polo tanto era coñecido todo o mundo, estaba no programa electoral de Compostela Aberta, e o grupo do goberno decidiron non participar na ofrenda ao apóstolo na Catedral de Santiago. O que se aconteceu foi que aqueles concelleiros da corporación que voluntariamente decidiron asistir, que era a proposta do Partido Socialista, representaron a corporación, polo tanto a corporación estivo representada en todos os actos. O único que teño que decir é que, home, sí que é certo que neste caso o alcalde, a presenza do alcalde en todos os actos, tiña sentido precisamente como alcalde de todos os veciños e veciñas de Santiago, non en calidade de persoa, cas súas propias ideas, cas súa propia ideoloxía, que eso sempre é obligatoriamente respetable por parte de todos e de todas. Quedou deslucida a ofrenda porque non estivera o alcalde de Santiago na catedral, na súa opinión? Todo o mundo coñece a posición do Partido Socialista. Eu teño repetido moitas veces que nós sempre entendimos que o alcalde que mellor pode representar a corporación e por extensión a cidade. Non sei se alguén vai discutir que o alcalde pode ser a figura que mellor represente a corporación e a cidade. Eso é que nos pensamos, esa é a nosa proposta. Cando nos tivemos alcaldes socialistas nesta cidade, estou a pensar obviamente en Xerardo Estévez, en Sánchez Bugallo, eu non lembro nunca que eles fixeron nas declaracións públicas pois do seu catolicismo, non o lembro nunca, pero nunca faltaron a ofrenda do apóstolo, porque representaban a cidade, les entendían que representaban a todos os veciños e as veciñas, e, polo tanto, esa é a postura do Partido Socialista, recollida, además, no noso programa electoral, que unha cousa é o fomento do laicismo nas institucións civís, que iso é o que nos recollemos no noso programa, pero que entendemos que iso non está para nada en contradición con que os alcaldes e alcaldesas socialistas, os concelleiros e concelleiras socialistas participen nasquelas festas con reigambre cultural e popular importante. Nos entendemos que, dende logo, unha festa como é a dos actos do 25 de xullo, que leva máis de 360 anos organizada polo Concello, claramente ten reigambre cultural e popular. Agora, nos insisto, respetamos a postura tanto do alcalde como de Compostela Aberta, e insisto, a corporación, aunque a corporación sí estivo representada por aqueles concelleiros e concelleiras que voluntariamente decidiron acudir ao conxunto dos actos do 25 de xullo. E que lle pareceu a intervención do delegado rexio do presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, nesa ofrenda? Subida de tono? É unha valoración, pois mire, houve unha serie de cuestións que eu entendo que estiveron ben estruturadas, como foi a referencia aos peregrinos, a xente que ven de fora, porque insisto que un conxunto de actos que sirven, ademais, de proxección e de promoción da nosa cidade cara ao exterior, polo tanto, esa referencia continuada e reiterada aos peregrinos, eu entendo que estivo ben, peregrinos, ademais, que veñen non todos cunha determinada plantexamento de facer o camiño dende o punto de vista religioso, senón que hai outros, culturais, en fin, sentimentais, artísticos. Na parte máis política, esa parte, sí. A referencia ou a insistencia na referencia a unha determinada ausencia, bueno, pois a verdade é que eu penso que todas as persoas, tanto as que estivemos no acto como aquelas persoas que seguiron o acto dende a televisión, pois, penso que todos temos neste momento memoria suficiente para saber pois que alguén non estaba, non? Tampouco facía referencia reiteralo tanto e recordalo tanto, porque todos o sabíamos. Non estivo atinado, entón, Feijóo, na súa opinión? Bueno, xa sabe vostede que cando se fai unha
neste caso, unha ofrenda ao apóstolo, pois obviamente as ofrendas que cada un de nos faría, pois probablemente diferirían moito tanto nas verbas elixidas como na estrutura da propia ofrenda, non? Polo tanto, a miña ofrenda, se eu tivera que facer unha ofrenda, pois non coincidiría con moitísimas das partes do presidente, pero bueno, quen fixo a ofrenda era el era o oferente, el foi o nomeado como delegado rexo e, polo tanto, a ofrenda que se fixo foi a del e, polo tanto, eu tamén a respeto. Onte estaba sentado nesa cadeira o voceiro do BNG, Rubén Cela, e el pedíalle que fixera unha valoración deste mes e medio de xestión de Compostela Aberta, dende a toma de posesión de Martiño Noriega como alcalde do novo goberno. El dicía que era moi cedo aínda, non? E que necesitan máis tempo. Non sei se vostede concorda ou xa ve como pinta a cousa e como pode ser o mandato. Non, nese sentido eu concordo. É dicir, a min pareceme que é moi cedo. 100 días fan falta. Estamos, eu penso que sí, é o que se fala demais, non? Como tempo de cortesía. O certo é que atopámonos unha nova corporación, un novo goberno e un novo grupo que se incorpora, neste caso a corporación, que non pasaba dende 83. Por lo tanto, hai que xustar toda unha serie de cousas, hai que facilitar a fluidez das relacións entre os diferentes grupos e entre os grupos da oposición e o goberno, e, polo tanto, eu penso que se lle está tomando neste caso pulso á cidade. Outra cousa é que é certo que hai cuestións que son, si ou si, ademais inmediatas, pois as festas do apóstolo, pois o 1 de setembro ou 4 de setembro vai comenzar o curso escolar, polo tanto as cousas teñen que estar preparadas. É certo que hai cousas que non permiten que se lle dea tempo, non, de descanso, senón que hai que telas preparadas, pero no seu conxunto eu entendo que efectivamente hai ese mínimo dos 100 días e ademais é un tempo prudencial para que se poda explicar pois algunhas cuestións, alguna pois das veces falta de concordancia entre cousas que se plantexaban na campaña electoral, no programa electoral e decisións que no seu momento se tomaron. Eu entendo que iso pode acontecer, que non haxa concordancia algúns momentos entre o programa e as decisións que se toma xa como goberno, pero entendo que hai que explicalas. Por exemplo? Pois mire, eu vou dar un exemplo que a min personalmente me sorprendeu. Foi o tema que dicía moi claramente, non, no programa electoral de Compostela Aberta, dicía que abrirían os comedores escolares nas vacacións de verán precisamente para atender aqueles rapaces pois que tiñan serios problemas económicos nas súas familias pois para poder ter unha alimentación adecuada e suficiente, non? E iso, ademais, se dicía que en calqueira caso, eses eran os termos non da proposta de Compostela Aberta. Nese sentido, pois o certo é que a idea era que estiveran vinculadas precisamente a outras actividades non extraescolares, precisamente para que non houbera esa posibilidade de estigmatización. Sin embargo, a decisión, neste caso de Compostela Aberta, foi non facer caso da súa proposta electoral, foi derivar a cuestión cara aos servizos sociais, que iso é respetable, pero o curioso foi a xustificación, e foi exactamente o mesmo criterio do Partido Popular, exactamente, verba por verba. Un caso moi chamativo ese, a verdade é que a mí me sorprendeu, e por iso digo que non é que non se poda mudar das veces a proposta que se fa nun programa electoral polo que despois ti levas adiante no goberno, pero sí que explicalo moi ben á cidadanía, non? Porque, por exemplo, o programa de Compostela Aberta pois deu dor no bo sentido da proposta do plan estratégico da cidade de Vitoria-Gasteiz como cidade educadora, non o digo como crítica, senón todo o contrario, penso que é un excelente referente, pero en Vitoria-Gasteiz, pois o certo é que ele sí que abren os comedores escolares en verán si eso é necesario, non? E precisamente o carón de toda unha serie de actividades extraescolares para que non se poda ver esa situación de estigmatización. Por lo tanto, sorprendeume non soamente a mudanza no criterio, senón fundamentalmente a mudanza na xustificación que exactamente a mesma que emperou sempre o Partido Popular para non abrir os comedores escolares durante o verán. Por iso eu insisto que é necesario explicarlle moi ben á cidadanía o porqué desa mudanza e fundamentalmente o porqué dese criterio e dese argumento. O cal demostra que unha cousa é predicar, outra dar trigo, non? Bueno, concretamente hai que explicar por qué das veces unha cousa é predicar e outra dar trigo. Eso é o máis importante, explicar por qué. Bueno, en todo caso, quedanos por diante 4 anos nos que van ter que falar vostedes moito, bueno, pois como vimos xa para o que se decidía no pleno de organización, bueno, pois fixeron falta reunións, todos cederon un pouco, bueno, chegouse un acorde, vostede dixo, isto é o que toca para os vindeiros anos. Isto vai ser así durante os 4 anos que ven, porque o mandato claro que nos denon os veciños e as veciñas o 24 de maio. Nese sentido, chama a atención que o PSDG, tendo a metade de concelleiros dos que tiñan na anterior legislatura, ten, en certo modo, e permítaseme a expresión, máis poder, así, entre aspas. Non sei se vostedes
se senten, pois eso, con mellor situación, non? Bueno, porque poden facer máis forza, poden, de algunha maneira, conseguir tamén algunha reivindicación que teñan vostedes, non? Home, a ver, o resultado electoral foi o que foi e, dende logo, pois a verdade é que non estamos satisfeitos co resultado electoral e eu particularmente como ilóxico. Pero sendo prácticos... Pero dito isto, efectivamente, indo á práctica. Bueno, o certo é que clarísimamente os veciños e as veciñas o 24 de maio dixeron varias cousas. A primeira é que eles querían un xiro á esquerda, claramente a maioría dos concelleiros neste momento da corporación son de esquerdas, e claramente o que querían era que non houbera ningún partido que tivera maioría absoluta. E, polo tanto, que tiñan que poñerse a negociar, a dialogar e a chegar posturas e acordos. Que dixeron con respecto ao Partido Socialista? Pois, entre outras cosas, dixeron que a nos situábamos na oposición, polo tanto, para facer unha labor de fiscalización do goberno, pero precisamente, como temos a posibilidade de dar a maioría absoluta en toda unha serie de temas, o que tamén lle dixeron ao Partido Socialista era que confiaban nel como garante das políticas públicas e das políticas sociais. E, dende logo, que sí que lle podo dicir aos veciños e as veciñas é que non imos defraudar a cidadanía de Santiago de Compostela, imos cumprir ese papel que nos adxudicaron de garantes das políticas públicas e das políticas sociais. Bueno, pois xa iremos comprobando. Temos que pechar, pero quero preguntarlle xa para rematar se está preocupado, que entendo que sí, pola situación do líder do PSDG, José Ramón Gómez Besteiro, declara esta semana ante a xuíza Pilar de Lara por 4 presuntos delictos, na súa etapa como concelleiro en Lugo hai 10 anos, nada menos. Supoño que sí, que está preocupado, non, pola súa situación. Está o partido nunha situación de impás, non? Esperando a ver que pasa con iso. Eu estou convencido de que no caso do noso secretario xeral o remate do proceso de investigación vai ser clarísimamente o arquivo das dilixencias. Estou absolutamente convencido. Non está amortizado Gómez Besteiro? Para nada, para nada. Eu estou convencido, ademais, de que un excelente secretario xeral, sinceramente o está facendo moi ben, ten renovado o partido, ten unha proxección de imaxe do partido para o resto de Galicia e mesmo para o resto de España importantísima. Estou convencido de que vai ser o candidato do Partido Socialista á presidencia da Xunta de Galicia e, ademais, estou convencido de que vai ser un magnífico candidato e, o que é máis importante, un excelente presidente da Xunta de Galicia. Bueno, pois adiántase vostede moito, eu teño que despedilo, aínda que poderíamos seguir por aquí, non, falando destas cuestións, pero deixémolo para outra, se lle parece. Moitísimas gracias, que teña un bo verán, que poida descansar, que entendo que buscará uns días, non, para descansar. Tamén uns días para estar ca miña familia, sí. E nada, logo cas pilas cargadas, non? Pois como ten que ser, fiscalizando o goberno. Fiscalizando o goberno e servindo de garante as políticas públicas. Moitísimas grazas, Paco, por acompañarnos hoxe. Pois moitas grazas a vos, como sempre, de verdade. Despedimos o voceiro municipal do PSOE, a Paco Reyes. A todos, moitas grazas por estaren aí. Mañá volvemos, falaremos con Agustín Hernández, o voceiro do Partido Popular.